Bueno, pues buenos días a todos, gracias por venir y estamos hoy aquí poniendo un poco, yo no diría poniendo en valor, sino informando a la ciudadanía de cómo van las obras, ¿no? Porque es verdad que hemos pasado un invierno duro, la gente ha habido en determinados momentos que determinadas obras han tenido que paralizarse por la lluvia y demás y bueno, enseguida surgen las dudas, ¿no? Y no hay dudas, como vais a ver después, es decir, la obra está ejecutándose prácticamente en toda su extensión, están trabajando, saldrán por este lado, no se pudo salir antes por una razón muy sencilla, porque aquí esta carretera que veis aquí todavía hay que bajarla darle mucha más profundidad y por lo tanto no se podía trabajar. El túnel está, como acaba de explicar ahora el director de la obra, quedan 25 metros para terminarse y bueno, yo creo que hoy ya se puede ver, si se va desde la Nacional 120 hasta Sobradelo, pues se puede ver que hay obreros, hay maquinaria en todo el trazado y por lo tanto, bueno, yo creo que la obra se está ejecutando con total normalidad en este momento y para mí evidentemente es un honor y un gusto que el delegado del Gobierno quiera también hacer un seguimiento de estas obras y además aprovecho para darle la bienvenida al subdelegado, que es su primer acto oficial, su primera salida oficial de la subdelegación, como no podía ser de otra manera, pues a su pueblo, ¿no? A Obarco, ¿no? Y por lo tanto, pues nada, yo por mi parte no tengo nada más que decir. Gracias, Alfredo. Bo día a todos e a todas, gracias por vir. En todo caso, en primeiro lugar, agradecerlle ao alcalde do Barco a recepción e, efectivamente, hoxe estamos con Eladio, que é o subdelegado do Goberno, e a primeira visita oficial tiña que ser necesariamente ao seu concello, con independencia de que é o subdelegado de toda a provincia, pero onde ten o seu corazón, verdad? E parece que iso o exixía. Pero tamén o exixía esta obra que hoxe viñamos a visitar, que, como podedes ver, está en absoluto, está traballando a río, estáse traballando en varios frentes, unha obra que parece que efectivamente non é moi longa, falamos de algo máis de 5 km e medio, e no que se invisten prácticamente 63 millóns de euros. Unha obra que ten moitísima complexidade e que é unha obra amplamente demandada, na que se está traballando, insisto, en todos os frentes, e que, bueno, pois ten, ademais dese túnel tan corto, pero tan complicado, pois ten ni máis ni menos que 6 pasos elevados, ten, outro paso elevado máis e 3 viaductos, polo tanto é unha complexidade absolutamente importante. Cun investimento tamén moi importante, casi 63 millóns de euros, como podedes ver no tabuleiro, pero que ni máis ni menos que tratan de deixar ou poñer en evidencia que o Goberno de España está plenamente comprometido con Valdeorras, co Barco de Valdeorras e co seu alcalde. Hai que agradecer esa insistencia, o traballo que leva feito, o traballo que está facendo por ni máis ni menos que esta circunvalación ou esta periferia que vai a facer, sacar o que é o tráfico pesado do que é o centro do pueblo. Por lo tanto, eu creo que é fundamental. Se iso unimos o resto de investimentos que estamos a levar a cabo, en toda a comarca de Valdeorras, no Barco e en toda a provincia de Ourense, pois falamos de que traemos o AVA Galicia, falamos en investimentos no que é liña Ourense-Lugo en máis de 500 millóns de euros e, por lo tanto, eu creo que nunca como antes, os investimentos do Goberno de España están chegando a Galicia, están chegando á provincia de Ourense e están chegando á comarca de Valdeorras, que ademais eu creo que xa era hora e era merecido. Era moito tempo o que levaban todos estes proxectos nun caixón, o que levábamos olvidados e, polo tanto, o que hai que facer é poñelos en riba da mesa, poñerse a traballar, cando efectivamente o tempo non deixe, pois esperar o mellor momento, pero en este momento estades convidados a que vexades efectivamente que se están traballando en todos os frentes para antes que despois ter finalizada esta importante obra que é para, en este caso, o concello de Obarco e para toda a comarca, para todos os veciños de Valdeorras, esta obra que se vai a levar a cabo. Por lo tanto, moitas gracias, Alfredo, viremos moitas máis veces, en todo caso, temos unha persona que vai a valer ou que vai servir de valedor por toda a comarca de Valdeorras, que é Eladio, como bon veciño que é, e, por lo tanto, temos ainda moito que facer, o que se trate ni máis ni menos que supervisar que se faga canto antes, e, efectivamente, esas obras que tanto merecedes, esas infraestructuras que tanto merecedes vos, conjuntamente con o resto dos veciños de Ourense, pois se leven a cabo. Porque, ademais, e iso o Concello do Barco sabe facelo ben,
hai que aproveitar este último euro o plan de recuperación, e o Concello de Barco está facendo ben non só aquí, senón tamén en outras moitas cousas, eficiencia enerxética, é dicir, cultura, etc. Así que, polo tanto, volveremos moitas máis veces polo barco para este tipo de cousas. Atrevo a dicir que estamos traballando a río como acabades de escoitar, polo tanto, é dicir, o tema dos prazos, en un sitio como este, nos acaban de dicir que temos, bueno, pues que hai outro tramo que podemos ter algún problema xeolóxico e, polo tanto, é dicir, casi neste país non me atrevo a dicir un prazo, é dicir, por que? Porque podemos encontrarnos con algún tipo de inconveniente, pero si é verdad que na medida en que teñamos xente traballando como temos a día de hoxe, eu creo que en pouco tempo dicir, seremos capaces de ter esta obra finalizada. O importante é que se este facendo, porque botou moito tempo dicir, criando polvo en Queixos, e polo tanto eu creo que iso é fundamental. Bueno, a 76 neste momento, é dicir, está en estudios, vale? Está en estudio todo o que son os tramos para levála adiante. Por lo tanto, é dicir, en canto teñamos eses estudios rematados, é dicir, seguiremos cos seguintes fases do procedimento administrativo. Bueno, eu comparto que o que se aprobe no Congreso dos Diputados é algo que necesariamente nos vincula. Somos ni máis ni menos que un Estado, unha monarquía parlamentaria, por lo tanto, o Executivo que fai ni máis ni menos que levar a cabo ou desenrolar o que o Congreso adopte. Por lo tanto, permítame dicir, esperar a ver que é que finalmente se adopta no Congreso por parte dos nosos representantes populares e a partir de aí, pois eu estou convencido de que o Goberno facerá os deberes que lle poña ao Congreso. É unha demanda histórica e unha demanda imprescindible para o desenvolvemento urbano do barco. É dicir, agora mesmo, están pasando continuamente camións que van a recoller pizarra, lousa ao Concello de Carballeda, a la provincia de León, en fin, porque tanto da Baña, por exemplo, tamén, que está xa na Cabreira, na provincia de León, de la parte de Pombriego, todo sale por aquí, por lo tanto, e todos eses camións pasan polo barco, por lo tanto, esta variante é vital para que o barco poda tranquilizar o tráfico, podamos esa estrada, que tamén é unha estrada nacional, a Nacional 536, pois poda chegar a ser unha rúa do barco, unha rúa máis, e que todo o tráfico pesado de camións e de traballadores, non os do barco, pero aquí veñen moitos traballadores de Ponferrada, de Rubiá, da Rúa, de Petín e toda a comarca de Valdeorras que traballan na lousa, pois evidentemente tamén será para eles unha mellora, porque en vez de tardar pois non sei, 20 minutos en chegar desde unha esquina do barco hasta Sobradelo, pois tardarán 5 minutos, por exemplo, e polo tanto tamén para eles vai a ser unha mellora sustancial. De un tamaño bastante considerable, que é un tramo de 2,2 km, que é o que temos con unha execución máis avanzada. Despois temos outra parte que é unha mellora, un ensanche de mellora bastante importante da Nacional 536, que ten uns taludes moi verticales, o que se está tamén traballando nel. As claves no sentido técnico, pois o importante é avanzar rapidamente con estes dos viaductos, que son os camiños críticos da obra, e o túnel que xa está prácticamente a punto de rematarse a excavación. Despois habería que facer o revestimento, a impermeabilización e todas as instalacións do túnel. É unha obra complexa porque ten un montón de tipoloxías de estructuras distintas, ten un túnel, ten moitos das partes complexas da enxeñería de carreteras están nesta obra de non demasiada lonxitude, pero despois ten unha parte que é un ensanche mellora que tamén ten a súa complexidade, porque ten uns taludes moi verticales, está o río moi pegado á carretera e a montaña moi pegada á carretera, e hai que encaixar aí é bastante complicado de encaixar.